diferencia. Bueno, al final é certo que cun menos pois costumamos defender máis, eles teñen xente que move moi rápido o balón, entrou xente de refresco que entraban ben por banda e bueno, fixeron ocasións, pero tamén nos tivemos un par de horas para facer o 3-2 e ao final, pois, no último instante, ganso o partido deles. As cousas onde se dio clave, non sei se creas que podía avisar. Home, non sei, habría que ver nas imaxes, a verdade que xa levamos uns partidos que bueno, en caso de dúbida non nos ten a axudar nada e bueno, nese caso se me deriva decía a semana pasada que en 20 xornadas era a primeira vez que lles daban algo, non nos deron nada ata agora, non todo ano, máis ben o contrario, creo que bueno, que hai certas cousas que na actitude non son a correcta hacia nós e bueno, non sirve de excusa porque Valencia foi mellor e xa digo que a expulsión pode que fose, pero hai pequenas cousas que durante o partido pois, va mermando e creo que neso non nos está beneficiando nada. Decía Dani que na Arenafobia que faltaban moitas cousas, pero que cousas que non ha chegado a victoria? Bueno, creo que o equipo loita ten, a verdade que é complicado cando na primeira xogada do partido me encaixas levantarte contra un equipo como Valencia e bueno, fixemos o máis difícil e despois quizáis con 10 costeunos un pouco máis defender e creo que bueno, que eles chegan con moita xente e se pudiéramos cerrar un pouco mellor e aguantar un pouco máis tempo co 2-1 e quizás poderíamos levar algo final. La presión de verse tan abaixo era un pouco descolgado, eso tamén en algún momento de los partidos están que nota demasiado. Hombre, está claro que sempre queres estar unha situación mejor e máis tranquilo, pero esa que tenemos que afrontarla e cada partido tiene que ser unha final de aquí a lo que resta, ¿no? El año pasado pues convivimos con eso teniendo que ganar siempre pues para ascender y este año pues va a ser para salvarnos, ¿no? Así que cada partido hay que afrontarlo como el último e intentar sacar los 8 partidos que aproximadamente hacen falta para salvarse. Personalmente, la llegada de Asunsao te obliga a tener que coger más terreno y llegar más a puerta. ¿Te gusta o...? Bueno, al principio sí que empecé un poco más adelantado, luego lo cambiamos porque creo que no estábamos ajustando bien ahí, sobre todo con Vanega, creo que más atrás con Pablo pues cerramos mejor, sobre todo en la primera parte y bueno, al final son variantes que usa el entrenador y hay que adaptarse a lo que él quiera en cada partido. Vale, pues suerte.